consecuencias reais que está a ter o cambio climático nas nosas vidas é un dos debates máis habituais nos medios de comunicación nos últimos anos, e a cotío vémonos invadidos por novas que falan sobre os diversos efectos que o quecemento global está a ter sobre o planeta. Pero máis alá deste bombardeo informativo, é preciso analizar os datos e escoitar aos científicos para entender como estes cambios se están a manifestar na nosa contorna. Galicia conta cunhas características xeográficas e climáticas que requieren unha análise polo miúdo para tratar de detectar os sinais deste fenómeno e limitar os seus efectos. Por suposto que trátase dunha batalla global, pero os galegos tamén deben aportar o seu grau de area nesta guerra contra o quecemento global, que afectará especialmente as próximas xeracións. Comencemos polo principio. Que nos din os datos? Cal é a evolución nas últimas décadas en canto ao incremento de temperatura e comportamento da pluviosidade? En Galicia, a temperatura media aumentou case un grau, 0,9 exactamente, dende 1962 ata 2021. É un dato que a algúns pode parecerlles non moi preocupante, pero a realidade é que se atopa en liña con que está a ocorrer no resto do planeta con consecuencias medioambientais moi importantes. Nese mesmo período de tempo, os niveis de precipitación non mudaron moito, nin aumentaron nin diminuíron sustancialmente, pero sí que houbo cambios na frecuencia. Hai máis choivas torrenciais e menos períodos de orballo, coas correspondentes consecuencias en actividades económicas como o marisqueo, por exemplo, e tamén na virulencia dos incendios forestais. Fidel González Rouco, profesor na Facultade de Físicas da Universidade Complutense de Madrid e investigador do Grupo Palma, resume o acontecido globalmente co cambio climático nestas últimas décadas. Entonces, na situación actual, desde hai unhas décadas, podemos ver que existe unha secuencia de anos récord de temperaturas e de eventos extremos. Cada pouco tempo estánse superando récords históricos de temperatura en diferentes rexións, a escala global. Vemos moitas evidencias de comportamentos que nos parecen extremos e que antes non eran frecuentes. E aínda que non cada unha desas evidencias seña necesariamente trazable ou relacionable directamente co cambio climático, é evidente que estamos en un período de cambio que se fai cada vez máis constatable. E iso é porque estamos en un aumento de temperatura que xa destaca moito do que era a evolución histórica, por exemplo, na primeira parte do siglo XX ou hasta os anos 70-80. Desde os anos 70 hai unha tendencia de temperatura ao aumento que non sei se decir que se acelera progresivamente. En estos momentos habría que ver cal é un modelo, digamos, que mellor axusta, pero é unha tendencia constante de aumento con unha tasa de crecimento que tamén sabemos que non se dá desde hai aproximadamente 100.000 anos. Xa sei que son cifras moi grandes, pero é así. Hai 100.000 anos o que ocorreu é que desarrollouse o último período interglaciar. Despois veu unha glaciación hasta hai 10.000 anos, e o que estamos é en un momento de extremo non solamente nas temperaturas alcanzadas a escala global, sino tamén na velocidade de cambio. As peculiaridades xeográficas de Galicia respecto a outros puntos da península fan que haxa que ter en conta outras variables para analizar as consecuencias do cambio climático no noso territorio. Francisco Infante, delegado da EMET en Galicia, explica cales son algunhas desas peculiaridades. Claro, a situación xeográfica de Galicia ao norte da Península Ibérica e, sobre todo, a proximidade do inmenso Océano Atlántico, que actúa como moderador do clima, explica que o aumento da temperatura media sobre Galicia sexa inferior ao aumento de outras zonas da Península Ibérica, precisamente.
o máis importante cando falamos de afrontar os efectos do cambio climático é agora mesmo a vulnerabilidade e a capacidade de adaptación dunha zona ou dunha rexión como Galicia ou rexións máis amplas a esos efectos. Canto menor sexa a capacidade de adaptación dunha rexión ou dun país aos efectos do cambio climático, pois máis vulnerable resulta esos efectos e maior probabilidade de resultados catastróficos para persoas e para bens. Neste sentido, pois Galicia tamén, falando de adaptación, como forma parte do mundo máis desenvolvido, está menos exposta aos efectos adversos do cambio climático que outras moitas zonas do planeta. Un dos efectos máis importantes que pode ter o cambio climático en Galicia é a subida do nivel do mar, con consecuencias importantes para o ecosistema costeiro. Tamén está a posibilidade de sufrir máis períodos de secas e choivas menos espalladas. Juan Taboada, responsable de Meteo Galicia, explica máis polo miúdo como pode afectarnos no futuro estes fenómenos. Dende o noso punto de vista non é fácil decir se nos vamos a ver máis ou menos afectados. Dende o punto de vista físico, pois, bueno, non moito máis, como acabo de decir agora, en temperatura, pois o aumento está sendo bastante semellante ao que estamos vendo noutras zonas de latitudes medias. O risco principal aquí en Galicia, pois máis alá dese aumento de temperatura, está no feito de, bueno, o nivel do mar, por exemplo, a subida do nivel do mar, sí que nos pode afectar bastante, e tamén nos pode afectar bastante, algo que non afectaría a outras zonas, os aumentos nos temporais marítimos. O feito de que, digamos, a nivel das ondas en promedio non parece que vaya a estar aumentando no futuro, pero sí as situacións anómalamente altas, digamos, os temporais máis fortes, eso sí que poden ser algo máis fortes todavía, máis frecuentes, e eso, bueno, pois poría en risco as infraestructuras costeiras. Polo demais, riscos en Galicia, unha vez que sabemos que as temperaturas en promedio están aumentando e que ese aumento está sendo, ademais, algo máis intenso no verán, pois Galicia segue sendo unha zona que ten moitísima economía primaria, actividade primaria, gandería, agricultura, pesca, todo eso se ve afectado moi rapidamente por estos problemas de cambio climático. As secas se poden volver máis frecuentes, e de feito se están volvendo máis frecuentes, por exemplo, e despois aquí en Galicia temos un gran problema que é o tema dos incendios forestais, polo tipo de, bueno, pois de montes ou bosques que temos, e acabamos de pasar un verán que realmente, bueno, pois é un pouco nos está poñendo, digamos, diante do espello do que pode suceder cada vez con máis frecuencia no futuro. Un verán onde se mezclaron unha situación de seca que se viñamos arrastrando do pasado inverno, con situacións de olas de calor que tamén se van a volver cada vez máis frecuentes, e todo iso pois fixo que os incendios fosen realmente en moitos momentos inmanexables, incendios que quedaban fora da capacidade de extinción. Entón, bueno, esos son varios dos problemas os que se vai a enfrentar a Galicia, diferenciais dos que se poden atopar noutros lugares son mellor onde non haxa costa, ou onde os incendios forestais non sexan tan importantes, ou onde a actividade, digamos, a economía primaria, pois non sexa tampouco tan importante. Outra das consecuencias do incremento de temperatura que se rexistra no océano é a presenza en Galicia de especies habituais de augas máis cálidas, como explica o investigador do Centro Oceanográfico da Coruña, Manuel Ruiz. Vendo especies de augas máis cálidas que aparecen en Galicia. Hai moitas descripcións de especies alóctonas que veñen de zonas máis cálidas que aparecen, tanto peixes como no plancton. Entonces aumenta a frecuencia e parece que eso sí que está relacionado cos efectos de quecemento relacionados co cambio climático.
Nos últimos anos, semella que estamos a ter máis períodos de anomalía climática que están a repercutir no comportamento do océano, con consecuencias para as especies que habitan nel, como explica de novo Manuel Ruiz. Por exemplo, este ano 2022 foi bastante anómalo. Sempre hai anos anómalos. Por exemplo, o ano 2001 houve moita chuvia en primavera e vemos claramente o sinal nas nosas series. Houve no 2014 o famoso tren de borrascas que tamén vemos a cantidade de agua doce que había nas nosas series foi moi alto. Pero este ano 2022 foi un ano anómalo en distintos factores, tanto nestas temperaturas de salinidade das augas por debaixo da termoclina, que non están tan influídas polo ciclo estacional, como en outros aspectos que vimos das especies tóxicas, das floracións de algas nocivas que tanto impacto teñen na acuicultura en Galicia, porque ocasionan peches. Porque o mexilón non se pode consumir cando ten toxinas. Máis tarde escoitaremos a unha investigadora que está a analizar o impacto do cambio climático nos bancos marisqueiros. Pero ante esta situación é evidente que hai que tomar medidas, sobre todo porque o que non fagamos hoxe é unha hipoteca que vai quedar para as xeracións futuras. Así o explica Juan Taboada de Meteo Galicia. Un problema do cambio climático é que estes gases de efecto invernadoiro que decía ao principio, que estamos poñendo na atmosfera, teñen un tempo de residencia moi elevado. Digamos que todo o CO2 que esteamos poñendo agora na atmosfera, dentro de 100 anos, pois a metade aínda seguirá aí. Eso quere decir que, aínda que as estrategias de mitigación sexan efectivas e vayamos emitindo menos, obviamente non vamos a ir a cero rapidamente, ni sequera no ano 2030, quizá 2050. Entón, imos seguir acumulando gases de efecto invernadoiro, co cual o problema obviamente vai a ir empeorando e estes extremos se farán máis frecuentes e algo para o que todos temos que estar preparados, digamos, non solamente o feito de que as temperaturas lentamente vayan subindo, senón que as situacións de vagas de calor, de secas, de temporais tamén no inverno, pois todo eso se pode volver cada vez máis frecuente. Non todos son malas novas. A situación xeográfica de Galicia probablemente será unha vantaxe para protexer a comunidade autónoma dos peores efectos do cambio climático, que probablemente van a estar moito máis presentes no sur da península, como apunta Fidel González. Desde o punto de vista da Península Ibérica, en realidad de calquera rexión onde tú podes facer argumentacións de contraste entre clima oceánico e continental, as áreas continentales son as que van a desarrollar cambios máis extremos. Entón, na Península Ibérica, por exemplo, todas as zonas do sur, Andalucía, de unha maneira un pouco superficial, se quere, podemos pensar en unha expansión do clima do norte de África hacia o sur de España. Eso é un pouco na resposta que hai nun contexto de cambio climático, non? Con todo o que eso ten que ver en términos de hidroloxía, en términos de extremos de temperatura. Desde ese punto de vista, Galicia está en unha zona oceánica, en unha región que vai a sufrir un aumento menor que outras. Desde ese punto de vista, a evolución aquí non vai a ser tan extrema. A cuestión que se está estudiando e que se pode seguir estudiando é que se seguirá estudiando, obviamente, cales poden ser as respostas desde un punto de vista hidrolóxico, desde un punto de vista da sequía, que é un fenómeno moi interesante porque opera de forma distinta en diferentes regións. Esta non é na vista de moita xente a priori unha rexión que teña déficit de auga normalmente, pero cada rexión adáptase á vegetación desa rexión, a agricultura adáptase ao régimen habitual de auga que teña. Entón, desde ese punto de vista, este mismo ano, digamos, primavera máis bo brao sin chover, que teñas máis nivel de precipitación anual non quere decir
que non esteñas suxeito á variabilidade da sequía e os efectos da mesma. Entonces, pensar en implicacións nunha zona forestada como esta, de incendios forestales, implicacións para a agricultura e demais, son problemas serios que se deben de ter en conta e debese de estudiar cal é o impacto no futuro e ter tamén planes de previsión de como responder ante iso. E, bueno, constame que estáse facendo. O certo é que fenómenos que se están a ver nos últimos anos e que probablemente van a ser máis frecuentes, como as choivas torrenciais, xa están afectando algún aspectos da actividade económica galega. Un estudo realizado pola Universidade de Vigo en bancos marisqueiros de Noia, Combarro e Cambados descubre como está a afectar a perda súbita de salinidade e os incrementos de temperatura do mar a especies de bivalvos como a ameixa e o berberecho. Resulta curioso ver como elas tamén procuran novos métodos para protexerse das vagas de calor, mesmo utilizando as algas como aliadas. A catedrática e investigadora da UVigo, Celia Olavarría, explica as consecuencias destes fenómenos. Lo que estamos viendo es que con fenómenos de precipitación torrencial que ha ocurrido en el pasado, ha habido mortalidades masivas de estas especies, con lo cual, y nosotros en experimentos de laboratorio hemos visto eso, que en un periodo de 6 días ya tenemos efectos importantes a nivel reproductivo y fisiológico, con lo cual eso va a repercutir a largo plazo en el reclutamiento en los bancos. Por otro lado, también hemos visto que olas de calor de 4 días, con temperaturas elevadas, medidas, bueno, los datos que utilizamos para hacer estos experimentos laboratorios se basan en registros que hemos tomado del campo de temperatura, tanto de temperatura como de salinidad, y hemos aplicado esos cambios o olas de calor, temperaturas de olas de calor o de eventos extremos de salinidad a estos experimentos, y hemos visto también que con olas de calor se ve también comprometida la reproducción, principalmente las especies que hablaba anteriormente también de cuyos efectos eran claros cuando bajaba la salinidad, y también en la ola de calor. Y ahora estamos trabajando en este proyecto el papel que tiene las praderas de fanerógamas, por ejemplo, en mitigar estos efectos, porque la pradera de fanerógamas, la zostera, pues es una planta y funcionaría pues como una especie de árbol en el ecosistema terrestre. Los organismos que están en esa pradera, hemos visto en un experimento también, que cuando hay una ola de calor pues se ven protegidos, la temperatura no sube tanto y por lo tanto pues no se afecta, por ejemplo, tanto el crecimiento de las especies. En este caso hemos trabajado con fina. Vimos que fina resulta beneficiada si la ola de calor ocurría en las zonas donde había zostera. Sin embargo, a la japónica pues básicamente le daba igual. Está bien en un sitio y en otro, es la más resistente. As conclusións da ciencia semellan claras. O quecemento global está a afectar a Galicia en aspectos tanto climáticos como económicos e sociais, e seguramente vai facelo durante as próximas décadas dun xeito aínda maior. Evidentemente, limitar os efectos do cambio climático é unha tarefa común da humanidade, pero dende Galicia hai que contribuir tamén a ela. Así o indica Francisco Infante. Cada un de nós pode facer unha pequena contribución precisamente para o que sería a mitigación, a diminución da nosa huella no cambio climático por emisións de gases de efecto invernadero ou equivalencia a emisións de gases de efecto invernadero. Lóxicamente, cando aumentamos ese ámbito, cando falamos da rexión, pois a súa aportación é maior, por tanto, a rexión de Galicia pode facer moito máis que cada un de nós, e, lógicamente, quen debe tomar estas grandes decisións para afrontar o cambio climático son os países e a reunión dos países, as conferencias do clima, etc. En todo caso, as consecuencias do cambio climático
van a seguir facéndose notar nos vindeiros anos, mesmo que se tomen medidas moi importantes por parte de todos os países para limitar o quecemento global. Juan Taboada apunta que o clima galego seguirá mudando e haberá que ter capacidade de adaptación para aprender a convivir con estes cambios. Realmente, que é o que podemos agardar para o futuro? Bueno, o que dicía antes, o cambio vai a continuar, e iso é inevitable porque todo o que metimos xa, todo ese cambio que fixemos na composición da atmosfera non o podemos revertir rapidamente, e ademais vai a continuar, e aínda que hai, digamos, moitos acordos para mitigar e para intentar emitir menos, esas emisións van a seguir, hai que ser realistas. Entón, o cambio climático vai a continuar. Como? Bueno, pois a partir de aí, digamos que os organismos internacionais pois propoñen escenarios diferentes. Entón, hai escenarios máis optimistas e outros máis pesimistas. O máis pesimista de todo é o que chamamos business as usual, o sea, se non se fixese nada, bueno, sería catastrófico. O sea, podríamos ter cara ao final do século pois temperaturas 4 graus por riba da media ou, bueno, cousas que realmente nos poñerían xa nun contexto prácticamente imposible. Entón, vamos a ser optimistas e vamos a ser realistas tamén, o sea, a mitigación estáse facendo, co cual o máis normal é seguir escenarios medios ou incluso, porque non, optimistas. Pero, bueno, ainda así, o cambio vai a continuar e iso, bueno, pois vai a facer que o que decías agora, teñamos máis extremos, co cual o clima típico de Galicia, pois de ter no inverno moitos días consecutivos, con chuvia miúda, por exemplo, con moitísima humidade, eso iráse perdendo, teremos, non quere dicir que non vaya a suceder, haberá días, pero digamos que ese tipo de tempo tranquilo vai a ser menos frecuente e cos extremos pois van a aparecer cada vez máis nas nosas vidas e despois eso implica unha necesidade de adaptación. Como soe ocorrer, é imposible falar de verdades absolutas nunha cuestión como a do cambio climático, onde influen tantas variables e as circunstancias cambian moito en función dos territorios. No caso galego, o que semella claro é que o clima da comunidade está a verse realmente afectado polo quecemento global, e resulta imprescindible tomar medidas para prever os efectos máis adversos, como a aparición máis frecuente de períodos de secas ou as vagas de calor máis prolongadas, como pasou este verán. Os expertos coinciden tamén en que non é que o clima de Galicia estea a tropicalizarse, pero si resulta necesario ter moi en conta os efectos do quecemento que xa se están a ver nas explotacións marisqueiras ou nos nosos montes. Reducir a nosa pegada de carbono para contribuir a frear os gases de efecto invernadoiro é un pequeno paso que, multiplicado por millóns, permitirá deixar un mundo e unha Galicia mellor ás próximas xeracións.